Guau, dixedes que cantidad de libros temos na Biblia do poeta Díaz Castro? Certo, non imaginaba que teríamos unha biblioteca tan grande no instituto. Pois non mixedes nada, aquí hai un equipo para facer radio. Sí, cómic e moitos libros en galego ilustrado. Eu non teño tanto tempo. Desde a biblioteca podían ver o seu cole de Agostelle, a igrexa, e pensaron, por que non compartir todos estes recursos coa veciñanza e familias? Ei, mirade, Sandra marcha, esqueceuse que tiña clase con nós. Vamos, demos traballo coa veciñanza.